Que é o máis importante de todo isto? Que contedes as cousas, que non fai falta que llas contedes a un profesor nin a vosa nai, contadellas a unha amiga, contadellas a un amigo, contadeslo a quen sea que queirades, porque cando calades todo se fai máis grande, cando contamos como nos sentimos, o que nos pasa, que nos dá medo, volvese un pouco máis fácil, volvese un pouco máis sinxelo poder afrontalo, vale? Porque cando calamos, cando nos lo comemos para nós, cando intentamos solventalo solas, eu podo sola, ao final o que facemos é que nos perdemos a nós mesmas por ese camiño. Hai xente que nos quere, xente que nos entende, xente que quere o mellor para nós. E o mellor que podemos facer é coller e dicilo en voz alta e gritar aos catro ventos que non estamos ben, que necesitamos axuda, porque iso é o que nos pode realmente salvar dunha relación de violencia ou de calquer situación na que estemos sufrindo, vale? Porque o amor, en este caso, pois, cando se sufre, cando doi, pois non é amor. É unha forma de violencia que temos asumida, pero que temos que acabar con ela. E sodes vós as primeiras que podedes facelo contando, e vós tamén, vós homes, contando, falando cos vosos amigos, chorando, entendéndovos, no? Comunicándovos como a única forma para poder realmente romper os marcos establecidos e poder, pois, bueno, ser un pouquiño máis libres e un pouquiño máis felices, vaya.